grisáceo de cristales grandes, de megacristales. Bueno, presenta, como vedes, a inscripción media partida, falta por aquela parte, porque, bueno, o problema foi cando se descubriu que non se contaba que había nada aí e a paleadora arrancou e non se deron conta hasta máis tarde de que tiña letras. Esta pertenece a Vía Nova. Sabedes que a Vía Nova é unha das carreteras máis importantes do noroeste peninsular que comunicaba Praga con Astorga a través de, este noso itinerario de Antonina, a través de 215 millas. Son alrededor de 300 e pico kilómetros. A vía esta, pois, recibe o nome de Vía Nova, é a única que se no noroeste, é a única que se conoce por o nombre original, que é Vía Nova. Non sei se máis vías, como a Vía Augusta, que é a que ven desde Roma a Cádiz, o Mediterráneo, e no noroeste, sabedes que as conocemos, bueno, en toda a península, conocémolas por un número. Esta corresponde, a Vía Nova corresponde ao número 18, dice do itinerario de Antonino, pero non é do itinerario de Antonino. A numeración esta puxo ya un ingeniero de camiños, Eduardo Saavedra, cando fixo unha sistematización das vías romanas de toda a península no século XVIII. Entonces, para distinguilas, foi numerando de unha, dúas, tres, cuatro, e a Vía Nova correspondeulle o número 18. Non é que os romanos lle chamaran número 18,